Boas estresadas. Esta semana, no noso diccionario, imos a falar dunha palabra que empeza pola letra S, de sexualidade. Como a todas as semanas, miramos no diccionario da Real Academia Galega, que ten dúas definicións. E que fixemos? Quedámonos coas dúas. A primeira acepción refírese a bioloxía, que é o conxunto de fenómenos relacionados co sexo ou conxunto de características propias de cada sexo, observables nos seres vivos. E a segunda son os conxunto de comportamentos e de manifestacións relativas ao instinto sexual e a súa satisfacción. Pois ben, temos que decir que a sexualidade son todas aquelas emocións, sentimentos ou sensacións que nos producen prazer. Que quere decir? Como xa dixemos noutros vídeos, que non é sinónimo de orientación sexual e que a sexualidade vai moito máis alá dos encontros sexuales. Vamos, que a nosa sexualidade marca quen somos, é dicir, a nosa identidade. E para poder coñecer como é, temos que satisfacer as nosas necesidades. Non, por ese camiño non. Nos do que falamos é da necesidade de contacto con outras personas, de cariño, de intimidade, de amor, de saber expresar as nosas emocións. A que non era iso no que pensabades? As persoas expresamos a nosa sexualidade cos nosos pensamentos, cas nosas fantasías, cos nosos desexos, as crenzas, os valores, os comportamentos. A nosa sexualidade vai influir o noso corpo, é dicir, como nos vemos no espello, tamén o xénero e a orientación sexual, o que desexamos, o lugar onde nacemos. Sí, non o miredes con esa cara, que non é o mesmo nacer en España que en Xapón. Non temos a mesma visión da sexualidade. É moi importante para desenvolver a nosa sexualidade de unha maneira sa ter unha boa autoestima. Así que recordade, é moi importante saber que a sexualidade nin é sinónimo de sexo nin de orientación sexual. Vémonos para a semana que ven coa seguinte letra do noso diccionario. Chao!